As Conversas da Lobeira. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova conversa da Lobeira Today. Hoxe temos o grandísimo coreógrafo, investigador, intérprete e docente no ámbito da música e o baile tradicional de Galicia, que é Quique Peón. Benvido a Lobeira Today, Quique. Benvido, gracias. O que adoito facer nestas conversas é sempre facer unhas preguntas ao principio, un pouco así, por dicilo, preguntas tópicas. Entón, teñoche que preguntar si ou si, é xa unha obriga case nas conversas da Lobeira Today, se che saben os chícharos, os herbellos, como lle chaman algunha zona de Galicia. Si, nos chícharos, pois si, sábenme ben, si, gustanme. E eres desa élite que tamén os papa directos da vaina, directos recén debullados, non, sen cocelos nin nada. Non, isto non, isto sí que non. Non chega tanto. Entón, é dos meus, non chega tanto. Despois, outra pregunta que fago moito é praia ou monte? Que che monta máis? A montaña? Monte. Monte, sí. A praia queimache. Pásache un pouco... A praia gústame, pero gústame máis o monte, sin máis historia. Gústame todo, pero gústame máis o monte, sí. Digo, na praia pásache como a min, que é dos que chega á praia, baña, e cando seca un pouquinho o bañador, pa a casa. non tanto, son bastante lagartos, sí. Está ben iso. E agora a terceira, que como nos corrixeu no seu día a Pilar Ponte, a profa, vale, aldea, vila ou cidade, que che tira máis? Eu nesto son un pouco unha mezcla de todo, gústame todo, porque mira, nací na Coruña e gústame moito a Coruña, unha urbe grande, vale, pero despois estou vivindo na aldea e así no medio do monte, eu unha casa así apartada. Despois estou a 5 minutos de Betanzos, que me encanta Betanzos, a vila, eu son mariano, sí. Entonces, encántame a vila, a aldea, mala cidade, gústame todo. Oye, e sendo de Betanzos, comulgas coa tortilla de Betanzos ou ti eres de Callala máis? No, comulgo totalmente, sí. Sí, gustache así, vale. Semicrúa. Sí. Ao principio me gustaba moito, pero ahora xa me fixen. É o que máis me gusta. Claro, é a facerse, verdad? Eu penso que todo é a facerse. A todo hai que facerse, sí, un pouco. Ois, como comeza? De onde che ven a querencia polo baile, pola música, por todo o mundo tradicional etnográfico galego? Pois, non sei. Eu, de pequeniño, levaba a mi idea, escoitaba música e escoitaba os gaiteiros e toleaba, e xa de moi pequeno xa contaba meus pais, que aparrababa, que daba aparrabado. Bueno, pois empecé a bailar os 4 anos, pois non sei, é que xa non me acordo. Hai tanto empezache con 4 anos a bailar? Sí, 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 sí. É que miña sí, porque tuvo... miñas primas... Miñas curmás e sobrinhas de miña nai iban a clase en Coruña nunha parroquia. É que, bueno, miña nai traballaba, quedaban comigo, e tal, era os sábados polas mañás, e eu, pois, bueno, iba ali con ela, sentaban malí, e eu aprendín aí mirando para eles. E tiña 4 anos. Aprendiche por imitación? Sí, é co baila que empréndelo por imitación, é así. Sí, sí. Digo, iache dicir que miña mãe ten unha pedriña aí que lle quedou, no, porque cando foi de entrar eu para gaiteiro, porque eu fui tamboril nunha banda aquí de Xuvia, na Basilio Carril, que levaba a Gulló, eu fui tamboril aí e entrei, claro, entrei de tamboril porque tampouco había moitos pudendos na casa e non se puido mercar unha gaita, non? Entón, pois quedei de tamboril, que o tamboril poñeo a banda. E cando entrei tuvo aquel resquemor, porque miña mãe o que quería era ter un bailador, non quería ter un músico. E menos un tamborileiro, seguro. Como? E menos un tambor. Sí, pois a min gustábame. O certo que a percusión... Me encanta. Bueno, é que ademais a nosa música sin o tamboril non ten xeito. Tamboril, pandeireta, pandeira... É dicir, ao final, a min a percusión, eu, por exemplo, cando eu tuve unha etapa moi folky, vale, moi de folk e tal, os meus 16, e eu recordo ir ao festival daqui de Moeche, que o temos aquí pretiño, temos o festival do Río Castro, e máis temos o do Ortigueira aquí cerquiña,
Eu recordo ir ao de Moeche, o primeiro que fun co meu tío, e ver aquel, cando viñera un ano, non dos primeiros, pero un ano que viñera Berrogueto, ver a Isaac Palacín con toda aquela parafernalia que tiña home, sabes? Que si tocaba a xarra, que si tocaba non sei que, eu alucinaba, que eu podía estar horas mirando para o percusionista ali, sabes? Dame igual o resto. Sí, porque a percusión é terra. A percu é terra. O sea, as panderetas, o tamboril, os bombos, as cunchas, as percusións rítmicas son terra. E outros instrumentos de vento ou de cordas ou tal son máis aéreos, é aire, é vento, é outro tema. A conxunción é o millor. Sí, non está claro. Oye, por curiosidade, ti lembras o primeiro punto? Bueno, xa me dixeche que non te lembrabas moi ben porque do outro. Lembras o primeiro punto que aprendiche? Sí, oh, claro que sí. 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 Ademais é un punto de que todo o mundo fai mofa, que é o punta tacón este tan famoso. Sí. O punta tacón, que hai cancións, hai xente que canta cancións con o punta tacón e toda a cousa, sí, ¿no? Sí, que hai a mítica de... Que é o primeiro que se aprendes? É así. Dicíache que fun tamboril e eu sempre tiven o resquemor, ¿no? Porque miña mai era costureira, aquí está, aquí podes ver a refrei, miña mai, esa é a... Porque estou en casa de meus pais, aquí ves a máquina de coser. Miña mai era costureira e fixome ela o traxe, aproveitando unha saba de lino que tiña miña avoa, tal, fixome a blusa, todo o rollo. E fixome un traxe tradicional daquela, o negro e verde, ¿no? Coas liñas e cos broches e todo o rollo. E eu sempre quixen ter un de diario, non sei se se chama así de diario, pero destes que son pantalón marrón... De cotío, co sombreiro de fieltro, as zocas... No, os zocos, neste caso, de coiro e tal, e nunca puiden chegar a él. Cal foi o primeiro traxe? Como? Dime, é o traxe? Tenho que dizer que ese traxe, pois é o que está máis, digamos, adaptado ao medio, quer dizer... Todo o material que se utilizaba era o material que tiñan a man de quilómetro cero, pois alando a ovella que se traballaba e que se limpiaba, se lavaba, en fin, se fiábase a posibotear, e tecíase, ou facían as tecelanas que estaban na aldea ou os mismos da casa. Despois o liño tamén, que moitas veces iba mesclado con esa lán, esa mezcla chamase picote ou candil, un tecido que ven dos visigodos, xa existía nos tempos dos visigodos, claro. E despois as teas tinguíanse con tintes naturais sacados dos árbores, das cebolas, en fin, das follas, de moitas cousas. Entón era todo lán liño, non? As camisas de liño, chalecos de lán, as polainas de lán ou de coiro, os zocos de coiro ou de madeira, en fin, as zocas eran todas de pau, o sea, todo era unha relación con a natureza perfecta, non? O traxe de gala, ese é o de cotío, o de garda ou o de gala, pois son traxes máis elaborados, máis... Sí, que son estes, sobre todo os das mulleres que levan a pedrería toda, non? As mulleres son unha cousa extraordinaria, de maravillosa e de bonita. Son raíñas absolutas. Sí, a verdade que sí. Íache preguntar que cal foi o teu primeiro traxe cando comezaste a bailar. Sí, eu o primeiro bailé co uniforme do colexio, que era, creo, un pantalón gris e unha camisa blanca. Sí, bailábamos con eso, uns playeros e arreando. Pero despois fun a unha coral que se chamaba Os Gaiteriños. Aí foi o meu primeiro traxe, deron moeles. Tamén era verde, de casualidade, o chaleco era verde. Despois, polainas, calzos, deron maseles, ou sea, deixaron moeles. E era un coro infantil, tradicional. Cantaban folclore. Digo, daquela, porque vin para documentar un pouquiño isto, estiven vendo a túa intervención no Consello da Cultura, que te levaron dar unha charla aí cousa dun ano, un ano e pico, ¿no? sobre danza e tal, e
Digo, daquela había moita máis danza tradicional nas escolas, verdade? Como actividade extraescolar, había baile galego, que hoxe case que desapareceu. Sí, case non o hai. Había que recuperar eso. Sí, non hai. Gustoume moito unha frase que dicías nesa charla, que dicías, a ver, o mesmo que os idiomas, no, inglés e o español está moi ben, pero aquí na terra debía ser primeiro galego. Eu sempre digo nestas conversas, en esta canle, dice moito que quizáis o idioma trae moitas veces da man á cultura. É así, non si? Sí, home, diti que hai culturas importantes que non teñen idioma propio e que teñen un folclore estupendo. Sí. Sabe, o sea que, a ver, en Irlanda o irlandés casi non falan inglés todo e teñen unha cultura folclórica que te mueres. Sí, sí. Por lo tanto, en fin, vai aparellado hasta certo punto. Hasta certo sí, home, eu sempre digo que atrae da má. Non quere dicir que se non falas o idioma non teñas cultura, obviamente. Eu o que quería decir, bueno, aquelo da o Consello da Cultura Galega e se falaba da danza de Galicia, pero resulta que se fala da danza de Galicia, pero non se fala da danza de Galicia ni do baile tradicional, cando resulta que o auténtico propiamente noso. Entonces me levan a un sitio onde era casi todo o mundo de danza contemporánea e non lles pareceu moi ben o que dixen, pero primeiro lles dixen que o primeiro que había que facer na cultura era aprender o noso, non o deles. Xa vin ao final que había alguén que non estaba moi... No, que non estaba moi alá. Bueno, pois pues, se non está moi alá, pois pues, é igual que os que non está moi alá que o galego teña que ser obligatorio nas escolas. Pois pues, mira, eso. Sí. Que te iba a decir? Como chega? Porque entendo que non habendo formación regrada sobre cultura tradicional, todas estas investigacións etnográficas, todo isto, fuche en moitos casos autodidacta, non? Sí, claro, sí. A ver, eu cando empecé en Xacarandaina, empecé con 14 anos, non? Eu estaba no instituto e a profesora de música que se chamaba Pili Edel, en primeiro de BUP, cando vi aquelo, bueno, contounos na clase que se iba a facer un grupo de folclore, que eran xente de distintos grupos que se querían xuntar, xente nova e tal. E, bueno, eu estaba no coro dos gaiteiriños, como che dixen antes, e non bailábamos, solo cantábamos, non? E eu, bueno, aunque me encanta cantar, a miña vida e a miña expresión artística principal é a danza. E entón, bueno, pues, apunteime ali, e entonces, bueno, empezamos ali con todo o tema, e para min foi unha... Pero eu aos 3 anos e medio, 4, xa empecé a dirixir. Xaca. Eu con 18 anos empecé a dirixir Xacarandaina. O sea, 14, casi 15, 14, 15, nada, en 4 niños xa estaba dirixindo. E entón, claro, o que eu aprendi ali era de coros e danzas da Coruña. Os meus profes primeiros, e despois, bueno, empezamos a recoller por unha casualidade, porque resulta que como bailábamos o de coros e danzas, en Coruña xa había un grupo de coros e danzas, que se chama Eidos na actualidade. E entón, cando íbamos a unha actuación, coincidíamos no repertorio. Claro. E entón, es que non podía ser, vamos, escollían eles, claro, que era deles. Entón, pois houve que buscarse la vida e empezamos a recoller por unha casualidade. Preguntamos no grupo, pois, pero, a ver, como podemos facer e tal. Hai unha señora aí en Melide que se chama María de Loureiro, que era na aldea de Moldes, de San Martiño de Moldes, e esa foi a miña primeira recollida desde ese chute que me metín, porque isto é unha droga, nunca máis me pude ceibar del, sabes? O sea, e iso como se facía daquela? Porque hoxe é unha cousa que sería moi doada, é dicir, hoxe coa tecnoloxía que temos, ti chegas co teu móvil, grabas ali a peza e tal, claro, pero daquela como se facía? Con unha libreta e un lápiz. Unos se sentaban e apuntaban todo, pero a fume de carozo, escribían delante, detrás, vuelta por la derecha, sabes, así a toda máquina. E despois contrastábamos, ¿no?, o que entre todos nos xuntábamos as persoas que fóramos. Foi unha etapa maravillosa, ¿verdad? Foi extraordinario. Cantas pezas tedes recollidas? En 40 anos que ti levas dirixindo, Alxibeira, cantas pezas se recolleron?
Xacarandaina, queres dicir? Eso, sí, Xacarandaina, Alxibeira Sí. dai pouco. Sí. Pois non sei dicir, moitísimas, sabes? E moitas que ainda están sen estrear, sabes? Que está feita a recollida, pero non están estreados os bailes, porque foi unha locura, porque claro, os informantes desaparecían, te das conta, e entón claro, claro. Era unha carreira contra reloj, veña, vamos, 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 foi tremendo, foi maravilloso, pero foi tremendo. Canta riqueza se perdería nese aspecto, non? Coa morte de moita xente, non? Que non se chegou a ela a tempo. Moita, porque non está escrito en ningún sitio, os informantes son bibliotecas, cada un deles. Quero decir que moitas veces nin eles mesmos o valoran. Non, porque para eles é unha cousa natural. Claro, pero faime moita graza, porque eu teño unha gran pena, unha grande pena que eu teño é non ter gravado a miña avoa todas as historias que me contaba do Demo e o Ferreiro, porque o avó de miña avoa era Ferreiro. E había moitos contos daquela do Demo que se presentaba na Fragua, e viña, a ferreiría, e había contos, no, de que lle tiraban area ao chan porque non daba contado máis de 6 grans seguidos e sentía unha necesidade brutal de contar os grans da area, todas estas historias, e teño unha pena moi grande de non tela gravada. Entón, imagino a riqueza que tedes gravada e a que vos quedou por gravar tamén, non? Sí, sí, a que quedou por gravar, claro, claro, sí. Ademais, en este país había unhos xa non só é información, que está moi ben, claro, é un documento estupendo, senón que os artistas que había, que estamos falando dunhos bailadores extraordinarios, e unhas bailadoras extraordinarias, e unhos gaiteiros bárbaros, e unha xente con moitísimo talento. Home, eu que nunca bailei, fachendeo moi de cotío, sobre todo aquí en directo, cando estamos así entre 4 ou 5, de que miña avoa foi o lugar bailar o punteado. Bailar o punteado... Miña avoa era de Cabana de Bergantiños, de Neaño. Hombre, vamos, menuda zona, sí. Estaba o Xan Perillán aí, que tocaba, coido que era jaiteiro, que foi o que me dixo a min, pero ti falas gallego ou falas galego? Dixo-me así, dixeron-me así, diante do meu pai. E claro, meu pai é dali, eu non son dali. Chegaba ali, facía o esforzo, no? Pero porque sempre falei, cando fun ali, sempre tentaba falar en galego, pero claro, sabía meu galego. Eu fun castelán falante ata aí, nada, ata aí 5 anos, como a quen di, no? Cambieime por un viaxe ao estranxeiro, un pouco de morriña, un pouco de xenreira tamén, pois deu-me por cambiar, no? Deu-nos por cambiar a muller a mí. Pero claro, ata aí 5 anos, eu teño 43. Sí, eu penso que sí. O cambio foi pa ben. Oes, todas esas recollidas ían xuntas con todo isto que ven aquí, que estou flipando, co tema de Gente Joven, que me recordou, Dios, cando vi eu, que era moi novo, que vi o programa Gente Joven, que gañache aí varias veces, no? Sí, O programa Gente Joven e todo isto. Como, porque, volvo a dicir, hoxe en día vese como moi fácil todo isto de concursos, de programas e de todo isto, pero como vos enterada, como chegabades a enterarvos de todas estas cousas sen internet? No, para que a xente o entenda un pouco. Bueno, porque tiñamos en contacto, mira, o de Gente Joven tiñamos un contacto en Madrid, que nos avisou. Fóramos bailar a como se dio, bueno, estou confundiéndome con Barcelona, con Montjuïc, o Parque de Atraccións de Madrid. Fomos bailar o Parque de Atraccións de Madrid, co grupo de coros e danzas de Madrid, que bailan gollescas. Entón, fixamos un man a man, non? Bueno, fixamos amistad con ese grupo e depois cando volvimos a casa chamáronos por teléfono, porque móvil non había, pero teléfono sí. Cando saliu o programa, entón chamáronos: "Ois, que mira, van a ver facer un programa, entonces andan buscando a ver si se presenta algún grupo, que sepades que, bueno, que estará ben e tal e cual". Bueno, pois foi así e foi como fomos e para fostes e para fomos, e ganamos varias veces, Sí, para nós foi moi importante eso, moito. E creo que para Galicia tamén. Sí, verdade, porque moitas veces, e eu que estive no estranxeiro, porque eu estive no estranxeiro traballando 3 anos en Países Baixos, moitas veces asociase España a paella, a sevillanas e toros, claro, sí, e praia, bueno, sí, e sol, no? E moitas veces eu sorprendíame moito, moito, moitas veces, dicíndolle á xente: "Not in my Spain". Non, non na miña España. Na miña España non é eso. Na miña España iso non é típico.
Claro. Sabes? E é España tamén, pero claro, é outro rincón de España. Aquí fai frío, no, claro. Chove, non... A ver, aquí na Península Ibérica hai unha diversidade nun territorio tampouco tan grande, bueno, pero moito máis grande Francia ou moito máis grande Alemania ou tal. Hai unha variedade que non hai en ningún outro sitio pola situación xeográfica que temos e pola cantidad de povos que estuveron aquí, que se asentaron e que pousaron o Camiño de Santiago, en fin, unha serie de cousas que fan da Península Ibérica un berxel folclórico que é alucinante. E entón Claro, somos claro. Moi diferentes, igual que son as linguas ou igual que, en fin. O sea que si, sí, bueno, eu creo que aquelo de gente joven, aparte de ser extraordinario para nós e para Galicia tamén, é que nosotros, cando como empezamos ca recollidas de campo e fomos sí. dos primeiros en España en facer isto, tamén influímos na maneira de, por exemplo, nosotros levábamos as primeiras pandereteiras que se viron en España, levámoslas nós. Que foi o primeiro grupo de pandereteiras que se creou en Galicia foi o de Xacarandaina. Mira, entón, como íbamos a gente joven, resulta que foi o primeiro grupo que se viu, pues, grupo de pandereteiras, pero pandereteiras, claro, pandereteiras non solamente as hai en Galicia, hai nas en Asturias, hai nas habías en Castela, habías en casi toda a península había pandereteiras, sí. Non exactamente como as nosas, pero moi semellantes, ¿no? E iso fixo que moitos grupos introduciran o canto con percu de man. Bueno, orgullosos de ser nosos que influíramos en eso. Erades, xa non sabíades aínda, non tiñades a palabra aínda, pero xa daquela erades influencers. Éramos efectivamente. Eso, aínda non estaba inventado o termo, eh. Sí. Ois, despois un lote de premios aquí de mellor bailarín, 4 anos, no, que fuche mellor bailador en sí. Poñía aquí. Había un concurso en Santiago que eran as xornadas de folclore galego. Sí, esas xornadas organizadas 83, 84, 85 e 87. Xa non me acordo moi ben, pero bueno, sí. No, algúns anos ganei o primeiro premio, outros anos ganaron outros. Mira, era o concurso que había así de grupos potentes de Galicia, se celebraba en Santiago de Compostela, na Quintana. E estaba, era estupendo e maravilloso, un ambiente maravilloso na plaza, viñan, bueno, grupos de todo o país e había unha competencia clarísima e fuertísima. E eso, a competencia ao final fai que te esforces. Os concursos, é difícil pensar, bueno, un concurso en baile tradicional, pues, é unha cousa un pouco rara, ¿no? Tal. Sí, pero fai que a calidade dos grupos sexa sempre maior, que te esforces máis, que leves cousas novedosas importantes, que recollas máis, que fagas máis vestuario, en fin, bueno. E as veces que nos presentamos, unhas ganamos, outras non, e, bueno, varias veces levei o premio ao mellor bailarín, sí. Claro, porque, digo eu, estou pensando agora, nas recollidas non só recollíades pasos, é dicir, puntos, senón que recollíades bailes completos, vestiario tamén, non? Claro. Seguramente, e mesmo toques de instrumentos, non? Porque ao mellor había algún tipo ou non. Sí, todo. Vamos a ver, mira. É unha labor casi de historiador, polo que, non? Sí, unha labor etnográfica, claro. Jova. Sí. Unha labor etnográfica, sí. O que pasa que está un pouco desprestixiada, ¿no? Porque parece como si non tuvera maior importancia. E resulta que ten a toda. O vestuario era unha cousa básica para saber. Cada zona de Galicia ten un vestuario diferente, se viste dunha maneira diferente, e as pezas son diferentes, as colocan de distinta maneira, utilizan distintos tintes, en fin, cada sitio tiña a súa peculiaridade, igual que no baile, igual que na música, igual como se ornamenta a voz, como se coloca a voz, en un sitio se coloca de unha maneira e en outro se coloca de outra, os toques de pandereta son diferentes en uns sitios e en outros, o toque de gaita en un sitio son pechado, en outro semipechado, en outro aberto, en outro mezclaban con clarinete, en outro...
É que é unha Sí, sí, variedade sí. tremenda e cada sitio, no mellor de 5 en 5 kilómetros, xa cambiaba. Os puntos Claro. eran diferentes. Pero unha cousa que ten o noso baile tradicional e que non teñen os outros é que ten coreografía de conxunto de seu. Que quere dicir isto? Quere dicir que nosotros, por protocolo, se poñían os homens nun lado e as mulleres en outro, se daban voltas de arredor ou contravoltas. Hai un movimento de conxunto. Iso non hai na península en ningún sitio, na máis que aquí, Jova. Os grupos digo, folclóricos, imagínate, de Castilla, as coreografías son moi parcas, moi simples. Ten que vir un coreógrafo a meter unha coreografía. Aquí en Galicia claro, non fai falta. Eu o único que fago como coreógrafo reconstrutor, o único que fago é colocala un pouquiño, porque non sempre a faen igual. O noso baile ten un componente tamén de improvisación. É un pouco improvisado. Se fai o que un guía di. Claro. Entón, sempre está suxeito, é máis divertido, porque cada vez é diferente. Pero claro, hai que ordenalo para poñelo no escenario. O único que fixen, que fago e que fixen, é ordenalo un pouquiño. Por exemplo, nunha recollida mellor, che fan 30 puntos. Pero tú nun escenario 30 puntos che leva 2 horas facelos. Tens que Claro. escoller 4 puntos de todos esos 20. Entón eu escollo. Ese é o meu traballo, entendes? Vale. Un pouco para que esos 4 son os que máis Pero me identifican a recollida esa. Non é realmente coreógrafo, senón que de todo o que recolles os máis característicos, non, por decirlo así, os que máis representan esa recollida, non, ese tipo de bailar. E coreográficamente os colocas o que facían os vellos o colocas de conxunto para que funcione. Pois de ti tens que subir a un escenario, pois tens que levar as líneas ben levadas, as rodas todo o mundo ben de distancias, en fin, unha serie de cousas que xa son disciplinas escénicas, digamos, non? Sí, polo bonito, para que vista ben, non? Claro, tens un escenario, tens que ter un pouco de respeto ao público, porque vamos, a ver. Sí, estético. Que quede estético, que quede estéticamente ben, non? Digo, flipei con nesa charla, porque escoitei esa charla, había pouquiñas conversas con Quique Peón, polo que eu puiden ver, non? Ata onde eu encontrei. Entón, flipei moito nesa historia no Consello da Cultura Galega que dicías que, claro, que a día de hoxe, aínda a día de hoxe, non había a disciplina de baile galego, non se ensinaba nos conservatorios galegos aínda. Non, nada, non. Si se ensina é porque a directora ou director de turno ten a ben metelo e o fan a nivel un pouco extraescolar, como un cursillo dentro de, pero que este inserido no plan de estudios, non está. Esos planes de estudios de danza non dependen de Galicia, dependen de Madrid. Entonces, aquí debíamos de facer algo en este sentido, porque é de pena que se faga a carreira de danza, ¿verdad? E que non teñas un coñecemento de baile tradicional. Ben, bo. Claro. É que a min eu falo moito cunha bergantiñá con Eva Patiño, que anda moito por esta canle, de feito temos un programa xuntos. Foi a que me dixo: "Tes que entrevistar a Quique Peón, porque tes que traelo, non piques ao baixo, pica ao alto, trae a Quique Peón." Dixen eu: "Bueno, pois vamos falar con el, a ver si quere vir e falamos con el." E ela díxome que e por esta charla que vin, cheguei máis ou menos ao que ti pensas, no, pero quería che preguntar aínda así. Que debera facer a administración para salvaguardar todas esas recollidas que fixo tanto Xacarandaina como outras moitas agrupacións folclóricas e etnográficas galegas, para unificar todo iso e que non se perda esa historia, que non morra co recolledor, porque agora xa está recollida por Quique Peón, pero o día que Quique Peón falte, que vai pasar con todo ese material, se a administración non fai nada? Bueno, vamos a ver, as agrupacións folclóricas e moitísimos particulares que teñen verdadeiros tesouros en casa, podrecendo, e que solo ven eles. Eso hai que poñelo todo en común, eso hai que facer un arquivo, ¿verdad? E poñer todo en común nunha casa, que sea de todos os galegos, que se chama, por exemplo, un instituto de folclore,
que donde vai de diosco hai en Bulgaria, en Francia, en Alemania, en Austria, en Portugal, nos quero contar, en fin, non claro, sei. Pero por que non fan nada con iso? Por que non se acaba de montar esa historia? Porque sitios terán, ahora coa Cidade da Cultura, medio baleira. Bueno, por espacios non é, o que pasa que, bueno, facer un arquivo desas características, primeiro é que, digamos, convencer a todos os que teñen os arquivos de que doen ese arquivo de alguna maneira, veremos a ver que, con que contrapartidas, porque os arquivos costaron diñeiro, non son de balde. Claro, se vas por a digo, unha idea, por lo menos que paguen o que se fixo. A mellor non che chega un contacto dun día, tens que ir varios días a facer os contactos para quedar coa xente tal día. Tens que levar, entón xa son un lote de gasolinas, máis as comidas, máis todo o que ti levas. Despois, cando xuntas aos vellos, hai que ter un detalle con eles. Hai que levar unhas empanadas ou unhas bicas, máis uns viños, en fin, levar as cámaras, comprar as cámaras, comprar as cintas, perder un tempo na... A ver, as recollidas... Sí, non é doado, non era doado. Non é doado. E entón, eso ten un gasto e un coste. Entón, hai que plantexar que coste vai a ser. Pero, bueno, me parece imprescindible que o noso arte inmaterial este todo nun sitio. Instituto do Folclore Galego. Vamos, me parece que estamos perdendo, que xa vamos tardo. Vamos tarde. A ver, non sei... Nunca é tarde. Eu penso que nunca é tarde se remata facendo, non? Sí, claro, pero, a ver. Vamos a ver, despois os arquivos, xente que os dona os arquivos, uns os donaron ao Consello da Cultura Galego, outros os doaron ao Museo do Pobo Galego, outras á Universidade, está todo escajallado, que non pode ser. Hai que poñer todo no mesmo sitio, nun sitio. E despois ten que haber profesionales nese instituto, pero non hai que ir solamente ao arquivo, hai que ir a... Hai que formar os profesionales. Porque eu son un profesional e son autodidacta e me formei mitad formación de tal e despois todo o resto na aldea, non? Entón, esa formación que eu teño non a podo plasmar de verdad, porque é claro. Un traballo artístico encima dun escenario, non deixa de ser un traballo artístico, pero teño moito coñecemento encima. É como a min un lote de xente, eso hai que poñelo todo en común. E formar a xente para que saia a dar clase e para que funcione isto e para que den clase nos coles e para que esta cultura non se morra, porque senón a globalización vai acabar con nosotros, é así, é. Vouche facer unha pregunta agora que che fixeron que che dixeron as de Proxecto Pesquedellas para que lle fixeran elas, dixéchelle a ti a elas para que lle fixeran a outro invitado. Entonces, pensas que a túa vida profesional foi o suficientemente importante para levá-la 40 anos? Vaya pregunta, joder. Fixéchela a ti, eh? Xa, pero... tamén, vaya ocurrencias que teño, mira. Vaya pregunta que fixeche. A ver, eu estou moi orgulloso do meu traballo. Moi, moi orgulloso. Ahora cumplín 40 anos de director en Xacarandaina, que é unha pasada. Teño 58. Empecé aos 14 e empecé a dirixir, perdón, aos 18 e son un lote de anos, non? Entón, o outro día me preguntaban os do grupo e tal, joder, que 40 anos, madre mía, tamén e tal, e cual, digo, pues, estou moi orgulloso e pasoume moi rápido, quero dicir, non sei, de repente, joder, xa estamos aquí, sabes? Porque bum, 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 traballo espectáculos, bum, bum, viaxes, no estranxeiro, bum, bum, formando xente. Mira, de Xaca saliu xente moi importante, eh? Porque por ali pasou moito, moito artista, é moi bo, eh? Moi bo. E, bueno, estou moi orgulloso do traballo feito, moito, moitísimo, moi orgulloso. Porque non só somos que saliron de Xaca, senón que foi donde se miraron moitos outros directores e moitos outros grupos e fixeron unha labor en este sentido moi importante. Estou, sí, sí. Eu vou decir que sí, mira. Que sí, que estás que valeu a pena. Valeu a pena, sí. Foi suficientemente importante para levarla durante 40 anos. Para mí sí, polo menos. Digo, é que me quedei ahora medio pensando, como ves, primeiro vouche preguntar como ves o futuro da música tradicional. Isto é
moi complicado de contestar. É moi complicado. Bueno, sí, é moi complicado de contestar. Mira, vamos a ver. Pois dime primeiro, entón, como che gustaría que fose? Como me gustaría? Música tradicional. Eu Sí. Que noto falta na música galega, digamos na folk, claro, na folk. Eu que noto falta na música galega é, e o mellor que nadie se ofenda con isto que vou dicir, pero falta de esencia. Que quere dicir isto? Falta de enxebreza. Quizás moita de xente canta en galego, moita xente canta en galego, pero é como que moita xente fala en galego, pero é como se falaran en inglés. Quero dicir, que a tonalidade é neutra, é neutra. Entón, a música neutra non me interesa. A mí me interesa a música igual con bailarín neutro, que non me, que dime algo, chico, non me interesa. Si o faz perfecto, pero entón, me falta enxebreza, non todo o mundo, digo en xeral, Falta que se ofenda, xa sabemos, o que se ofenda xa sabemos que iba por él. Sí, o que viña aquí a ofenderse xa sabemos vou que... Vou poñer un exemplo. Por exemplo, os andaluces cantan rock e ti sabes que é andaluz. Non porque fale castellano, sino polo soniquete que ten. Porque son enxebres na súa cultura, son enxebres. Entón, nós faltanos un pouco neso ser un pouquinho máis enxebres. Para min, falta isto. Entón, cal che gustaría que fose o futuro da música galega? O futuro? Bueno, pois a min me parece... Mira, meu fillo... O futuro é o seguinte. Meu fillo, e hai 2 anos, comprámoslle unha flauta dulce e foi a clase de música. Cando veo da clase de música, que veo tocando? A ti que te parece que veo tocando? O el Viñas Titanic. Non. Claro. Non, el Titanic. Xa levantei o teléfono, eu. Pero bueno, pero como Titanic? Pues, o antigo Reino de Galicia, que hasta é doado de tocar para aprender. Pero como ia enseñar o Titanic? A mí a primeira que me ensinaron foi a de O Liñas Veñen. Bueno, pois pues, tuve hecho suerte, ves? Sí. Foi a única porque... tamén, ollo. Entón, o que hai que empezar, polo que hai que empezar é igual co do baile. Empecemos polo noso, que a nosa linguaxe. Empecemos polo noso. Nunha cousa non quita a outra, nin está reñida ca outra, pero claro. Tens que empezar por unha base. Despois podes facer jazz, podes facer rock, pop, o que queiras. Ahora, a base hai que tela a nosa, e temos que ser coñecedores dela, e amala, aprender a respetala e a querela. Igual, e ademais que está en relación, o folclore de todo o mundo mundial, está en relación coa terra, é o máis natural que hai. Entón, pues bueno, volvamos a ser naturales, por favor. Pois, como xurde Radio Cos? En que momento? Eso non me acordo. Me parece que hai 14 anos. Sí, pode bueno, ser 2006, non? Por aí, máis ou menos. Si, Xurxo Mas eu conocímonos en Xaca. Cadrábamos ben cantando. E a partir de aquí... Radio Cos naceu da seguinte maneira. Nos chamaron de Bruxelas para un festival que se chamaba Living Room, por unha amistad que tiñamos ali en Bruxelas, e fomos os dous a tocar percu e canción tradicional, sin música, sin banda e sin nada, solo tradi-tradi, e aí naceu Radio Cos. Foi onde naceu. Dinos aquí Radio a... Cos, e se chama Radio Cos porque Cos é unha aldea que está entre Limiñón, que era onde vivía Xurxo, que agora xa non vive ali, e onde vivo eu en Santa Cruz de Mondoi. Entón, como quedaba a medio, nin pa ti, nin pa min. Entón, ao medio, Cos, que era Radio que nos quedaba Cos. En medio. Entón, Radio... non había acordo de poñerlle o nome dun dous. Non, pa non va dar, non sabes, ao medio xa. Eso está ben. Di aquí, bueno, Eva Patiño... As cosas eran todas así, foron todas así, foi moi divertido. Dinos aquí a Eva que o de obrigar a tocar a flauta na escola vai nos deixar sin gaiteiros, porque xa lle collen manía. Sí, porque xa lle collen manía, forza. É verdad. E pregúntanos aquí o dos do rei, que está hoxe está en Albania, pero el vive en Bruxelas, que contacto en Bruxelas, se aínda anda por ali por Bruxelas. Marisol Palomo.
Pois xa o tes, dos do Rei. Marisol Palomo, e despois, no, pero Marisol chamounos, pero quen organizaba eso era Music Public. Ois, por que, que che leva a crear, dirixindo como dirixía Xacarandaina e tal, que che leva a crear a túa propia compañía, Quique Peón e Cía? O sea, Quique Peón Compañía. Bueno, pues outra casualidade esas que hai. Mira, nosotros ensayábamos e ensayamos de vez en cando no Centro Coreográfico de Galicia, en que está na Coruña, unha sala grande que nos deixan para ensayar de vez en cando. Vale. Cando estábamos ali ensayando, a directora do Centro Coreográfico de Galicia, que era esta Natalia Balseiro, cada vez que viña algún coreógrafo ou algo de fora, sempre me pedía que viñeran, si que os deixaba vir a ver un ensaio do grupo de Xacarandaina e tal. Sí, bueno, claro, décima que nos deixaban, viñan e tal. E desa volta estaba eu, en vez de traballar, porque hai que facer, bueno, de dirección hai varios traballos. Unha é enseñar os movimentos en espello, e outra é, despois, unha vez que se aprende o baile, traballar desde fora a disciplina escénica. E eu neses días estaba ensinando a bailar. E entón o coreógrafo, que era o Roberto Oliván, dixo, oi, mira, que me gustas moito como bailas e tal, me pareces un máquina, entón, se che gustara facer, que vou vir aquí a Galicia facer unha obra e tal, si participaras na obra, dixen, oh, mira, eu non teño ni idea de danza contemporánea, e día que teño Pina Baus e pouco máis. Bueno, pois, que vamos a estrenar en Bruselas en setembro unha cousa e tal, dixen, eu, que día, tal día, ali fun, e fun a cheirar, a ver como era o que facían, claro, porque, a ver, Roberto Oliván era un coreógrafo xa con sona, e, en fin, bueno. Total, que me gustou moito a proposta, unha cousa moi contemporánea, con mezcla de moitas disciplinas escénicas e tal. E entón accedín. Entón aquí, con Roberto Oliván, no seu equipo de traballo, viña un dramaturgo que se chama Roberto Magro, que foi director da Escola de Circo de Turín, en Italia. E, bueno, este me comeu o coco totalmente. Cando nos conocimos, de tens que facer algo, tens que facer algo, tens que facer algo ti solo, e tens que montar unha compañía e derivar a contemporáneo, pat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 
No, pero você é gran amigo meu, é o meu irmão, sabes, é moi amigo meu. E bueno, veu ela, bueno, axudarme ca obra e foi o primeiro solo de danza tradicional que houve en Galicia. Pero con, bueno, un plantexamento, pois pues eso, contemporáneo, non? Foi o Vai, que foi a miña primeira obra. Sí. Oye, como foi esa primeira vez, non, que lle dicías ás rapazas de Proxecto Pesquedellas que foi o momento máis importante, non, que se che ocorreu naquele momento que dicías a primeira vez que bailache ti como só, non, como a ver se o atopo aquí, que o teño aquí apuntado. O momento máis importante, no, que dicías ti que foi o primeiro solo de danza galega que ti O fixeches. vai, sí, o vai. Como foi iso? Foron 2 anos de traballo para sacalo para diante. Eso foi o vai. 2 anos currando todos os días 8 horas. Coa Jo. música, con todo, con asesores, con bus. Mi madre querida, tú imagínate, eu, un talibán do tradicional que nadie se move porque ti non faz isto ben, porque hai que fazer isto, porque en esta zona se baila así, ti estás montando mal isto, bla, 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 ti vas mal vestido, ti isto, ti outro. De repente vai o tipo este, talibán, e se nos presenta e fai un solo de danza contemporánea con baile e música galega. Tú que estás, chaval, loco ou que Foi tes? ese foi a foto que anda por internet que estive tentado de poñer na miniatura, que tes unha saia Sí. e foi esa. Sí, foi esa, sí. Ah, Dios, estive tentado a poñer esa foto, pero dixen, Bueno, na. esa é unha foto de... Bueno, hai varias desas. Teño unha que me fixo o vídeo o fotógrafo de Ferrol que está no Jofre colgada, que Ajá. estou que parezco con falda, pero parezco, non sei, un militar ou algo así. Está moi gracioso ese contraste. Si o vai foi Sí. maravilloso. Jo, qué guay. Mira una cosa. Con o vai foi Hay unha cordania, eu a bailar, eh.
Fuche a Jordián, a A Jordania. Jordania, ao Teatro Real da Man fun a bailar. Wow. O ese espectáculo vai. Sí. Jo, andiveche moito mundo, non? Con Algo no sí. gracias a isto do baile, digo, ao final co Sí. rollo no, igual que vemos aquí moitos grupos de fora, non? Cando hai xornadas destas, pois como a que vende a ver en Narón hai uns meses de música tradicional e tal, pois ou de grupos tradicionais, vos Sí. tivestes que andar moito, non? Sí. O máis lonxe que fun a isto, a Borneo, a illa de Borneo. Anda. Sí, un festival no medio da selva. ¿E tivestes algunha vez un problema? Porque a Lucía pasoulle nun a Lucía é a miña muller e foron a un intercambio destes culturais entre estaba participaba o noso concello San Sadurniño e un concello da zona interior de Turquía, non? E pala que foron e levaron a unha rapaza de San Sadurniño que tocaba a gaita e levou a gaita. Claro, Sí. e case lla fan deixar no aeroporto. ¿Sabes? Porque que era iso Bueno. puntiagudo, que eran esas cousas, tal, porque levaba Sí, bueno, desmontada, claro. eu desas teño moitas. Desas moitas, moitas. E con xaca moitas, con xacarandaina moitísimas. De chejar, íbamos a bailar a Ucrania, a Checoslovaquia, cando era Checoslovaquia, fíjate onde vai a fecha. Nos chegábamos ás fronteiras en bus, o mellor levábanos 5 días chejar, ou Ay, moi. Dios. Sí, pero bueno, xa che digo, foi maravilloso, eh. Nos Tivo que molar moito. mandaban sacar todo do coche, do bus, porque, bueno, eran policías moi corruptas e entón había que mollarlles ali na fronteira para nos non mollabamos nada porque eu empecé a dirixir o grupo con 18 anos, eu era un tontadiño que de Carles non me enteraba de nada, pouco sabes? Sí, Bueno, sí, moitas sí. anécdotas, desas moitas, moitas, moitas. Pues Cando fomos a Amán con o Bai, un dos músicos que eu levaba, non solo, pero levaba dous músicos. Un dos músicos fora antes bueno, onde están os xudeus? Non me sale o nome, a a Israel. Israel. Sí, había 2 anos fora a Israel, tal e cual. E levábamos, para traballar o espectáculo, unha das cousas que levábamos de produción eran unhas petacas con uns micrófonos de colgar aquí, con petacas, sabes? E Sí. parecíalles que era un detonador ou algo. Tuvemos Ay, no Dios. tuveron uns músicos, eu no que eu vin noutro voo, pero tuvemos uns músicos ali retidos, non sei, 6 horas ou algo así. Bueno, moitas cousas, desas moitas. Sí. Digo, hai uns meses, bueno, hai un ano e varios meses, antes da pandemia, hai case 2 anos xa. Sí. Fun a unha foliada que fixeron aquí nunha asociación en Lago, preto, en Valdoviño. E estábamos nesa foliada e unha das persoas que viña con nós díxome, a mágoa destas cousas de recollidas tradicionais e de todo isto, é que agora a xente que recolle está empezando a recoller cancións do réxime, entón moitas cancións en castelán, non? Sí. E mesmo que en moitas ocasións eses mesmos grupos que recollían e bailaban e todo e tradicional non usaban o galego, sabes? Non, non era como que distí, no, que perdían esa esencia, no? Falaban en castelán, pero logo cantaban en galego na cantiga. Bueno, na aldea, si cantaban en castelán, algunhas estrofas que tiñan justo de facelas en castelán, pero era un castelán Sí, home. con un acento que tiña máis esencia eso. Tiña máis esencia, fíjate o que te digo, eh? Tiña máis esencia eso. Cantado en castellano que algúns que cantan ahora en galego. Así que mira o Sí, que te eso digo. sí, eso sí, Bueno, eso sí. É a eso como, non como di, me é como di a nosa Eva, ¿no? Que Paco Vázquez falando castelán sempre fala máis galego que moitos coruñeses que falan galego. Sí, totalmente de acordo. A eso me refiro eu, máis ou menos, ¿no? Sí. Claro, pero Bueno, non che mira, choca. o das coplas en castelán, hai que pensar que hai moitos sitios que se lles meteu moito como castelán, como lingua culta, digamos, e o galego era unha lingua ruín, unha lingua de pobres. Entón, isto se reflexa tamén no folclore, porque tú, si queres cantar, pa que che
para meterte con unha moza ou tal e cual, en aqueles tempos, pois tamén lle metían que non souberan falar en castelán, facían unha estrofa en castelán, chegaban a preparaban e chegaban ao baile e botábana, non? Entón, bueno, aunque a maioría, grandísima maioría, se cantan en galego, estrofas en galego, como tamén é improvisado, as coplas eran improvisadas, non son primeira copla, segunda copla, terceira copla, cuarta copla. Non, isto non era así. Iban cantando como lles daba a gana, botaban as coplas que lles daba a gana, igual botaban 50 coplas. A grande maioría era en galego e outras poucas en castelán. Claro, e que opinión... Xa vai no gusto dos directores que monten eso, como queren facer? Claro, pero digo, ti aprecias esa... Xa non falando das cantigas, senón da xente que está nos grupos tradicionais, aprecias esa perda do galego, esa perda do uso do galego habitualmente nas conversas, nos ensaios, todo isto, cada vez escoitas menos galego ou é o de sempre? Eu cada vez escoito menos. Eu, a ver, eu din clase en Zas de Carreira 22 anos. Cando cheguei ali a primeira vez, que debía ter daza o algo, daza 8 ou 20 ou así, os nenos pequenos que entraban de 4 anos falaban todos en galego, non había ningún castelán falante. E según foron pasando os anos, cada vez que entraban as remesas, todos os anos entraban remesas de rapaces de 4 anos, primeiro ano 2, segundo 4, segundo... Cada vez a peor. Cada vez a menos, ¿verdad? Sí. Eso que esa zona de ahí é unha zoa galegofalante importante, eh? E con un sabor moi especial, ademais. Non che dá pena ver que iso acontece. Como non me vai a dar? Claro que me dá moitísima pena, unha mágoa terrible teño. Entón, pues, non sei, isto é falta de política e falta de compromiso e falta de amor ao noso. Non solamente falta, non solamente dos políticos. Xa, sino da xente tamén. É un pouco de toda a xente, sí. Efectivamente. Falabaslle a esta xente de Pesquedellas que eras máis de parrafadas que de turuxos. Porque non teño voz para turuxar. Non claro, nacín con ese don, non. Eu que sempre fun de turuxos, o das parrafadas sonaba machino. Que é unha parrafada? Unha parrafada como unha, tamén se chama atruto. É como a, pois, unha frase que se di para romper a monotonía do, rítmica da música ou do baile. O mitiquísimo e topiquísimo e Carballeira, por exemplo. Sí, pero hai moitísimas máis cousas, non? Vale, quizás vale, é vale. Máis popular, pero cada un decía o que quería. Sí. Sí. Sí, sí. Pois neste momento adoito facer unha pregunta e vouche a facer tamén a ti. Que imagínate, non sei se lembras a película Regreso al Futuro, desta que iban no DeLorean e do da pesca, imagínate que chega o DeLorean aí á porta da casa agora e dache as chaves o tipo e dixe, podes ir a onde queiras e, no, e o ano que queiras e falar con quen queiras, onde irías ti? Pois vai a pregunta, pois iría a miña aldea, ao Rueiro de donde naceu miña nai, en Oza dos Ríos, en Oza de Baixo, e iría ao no 18. Non sei se meterme no medio de todo o mundo ou miralos por un buratiño, para ver como facían. O ano 18. Sí, no século 18, digo. No século no século 18. Sí. Sería unha boa recollida esa, ollo, eh? Ya, sería a mellor do mundo. Sí, eu creo que non íbamos a ter dúbidas ninguna, non? Sí. No. E tendo combustible suficiente, eu xa ampliaría, como podes volver ao mesmo sitio que unha máquina do tempo, sabes? Eu ampliaría e perdería igual 2 ou 3 anos andando por toda Galicia e despois volve yo o mesmo día, sabes? Digo, yo, toma, aí as chaves. Ben pensado. Sí, eu creo que sí, que faría iso. E agora de hai nada tranche de director, non te chegaban as cousas que facías, non tiñas demasiadas cousas xa para facer, que aínda por riba fíchante para Alxibeira, para aquí, para o grupo do Patroado de Narón. Como foi iso? Bueno, pois nada, a persoa que estaba levando o grupo deixouno e chamaron a min e chegamos a un acordo e aí estou dando clases, pois sí, levando o grupo Alxibeira. Estou contento, estou...
Que ilusionado e tal? contento con eles. Agora que estaban ensaiando, creo que estaban ensaiando, non están por aquí. Que tal o fan? Como ves o grupo Alxibeira? Entre ti máis eu, eh? Ahora que non estoy tamén, ¿no? Pues mira, teñen moito mérito e traballaron moito, porque foi moi duro o traballo que tuvemos estes anos co demo da pandemia. Porque houve que ensaiar da 5 persoas, da 8. Traballaron eles e traballei eu, porque eu de repente, que xa estaba un pouco deixado de dar tanta clase, me metí en unha caña no co coronavirus do demonio, que vamos, chegaba a casa reventado, se non me doía un xeón, yo dormía un hombro, se non me doía un hombro, a ver, que eu xa vou con 60 anos, o sea que, en fin, pero, bueno, unhas condicións moi duras, pero un resultado boísimo, a verdad que o día, o domingo pasado, tuvemos un espectáculo, que sí, xa íbamos, presentación, ¿no? Íbamoslo facer en agosto pasado, pero non puido ser, por tema do COVID, que había moitos contagios e tal, e entonces non se puido facer, e bueno, retomamos agora e o fixemos agora en novembro. E bueno, aí está, as persoas que foron, que por certo casi estaba cheo, podeno decir que foi que o fixeron moi ben e que estou moi contento co resultado. Millor van a facer, eh? Vamos por un camiño e hai que... Debo dicir que me sorprendeu nas conversas iniciais que tivemos polo WhatsApp para amañar este directo de hoxe, sí. Cando me dixeche, no, é que claro, é que os mércores, porque isto non puido ser un mércores, porque os mércores Quique ia ensaiar, entón, claro, entre que facemos o quencemento, despois bailamos, despois facemos os estiramentos, decía eu, aí caí na conta, dixen eu, claro, é que o baile non é só o baile, é moi físico, entón precisa estar quente para non ter... É máis o noso baile, eh? Claro, que é na punta do pé todo o tempo. No, é o noso baile. Non é ninguna coña, ten unha exigencia física moi importante, eh? No, vamos, física e moitas máis, porque eu digoche unha cousa, hai un tempo... Física sobre todo, eh? Estas cousas das modas, que agora está moi de moda os zocos de ferro, e eu merquei uns zocos. Díxome meu pai o primeiro día que os trouxen aquí a Neda, dixo, ai, tes unhas zocas ben bonitas. Dixen eu, teño, a que están chulas e tal, porque son as tradicionais, as marrós, sempre tiven ganas delas, pero non as aguanto máis de 2 horas postas. Aténdeme, zocas ou zoco? Zoco, o pechado, o que vai con cordós. O que pasa é que meu pai dixo zocas. Coiro e pau. Coiro e madeira, exacto. E dixo, mai, tes uns zocos ben bonitos, tal, non sei que. E dixen yo, ah, son, gustanche, tal. Pero as 2 horas estaba morto. Tiña os pés mortos as 2 horas. E dicía yo a Marcos, de Alxibeira, dicíalle, é que tedes moito mérito, tío. É dicir, aguantar iso durante todo un baile, que o mellor dura, canto pode durar de media un baile? 10, 15 minutos. No, menos, pero son varios bailes, non é un solo. Claro, é que son varios, non cambian os zocos entre un e outro. Entón, aguantar iso todo un baile, ou mesmo os gaiteiros cando as levaban, que ian facer un percorrido a unhas alboradas, a unha festa ou algo, que iban toda a mañá cos zocos postos, ollo aí, eu valorolles moito o esforzo, porque a min doenme moito os pés. E son os meus zocos. Sí, porque nosotros agora estamos afeitos a andar uns playerucos que son flexibles e estudiados con non sei que tejido e na, aerodinámicamente por un ingeniero e por un arquitecto e por un non sei canto. E andaba descalzo as pinabetas, eso é así. E antes andaban descalzos e poñen un pau debaixo do pé. Entonces, claro, para andar de zoco, que eu non vexo, non cansa tanto o zoco. É máis complicado de zoca. Ah, bueno, claro, eso xa, sí. De zoca de madeira, eso para min é máis complicado porque... Eu tiña unha veciña aquí que todos os días... Hai que se facer a elas, eh? Había unhas todo que vai nos pés, eh? Había unhas zocas que lle chamaban chinelas, que eran de muller, que eran moi fininhas, moi feitas, parecían un zapato. E en moitos sitios, por exemplo, aí en Ferrol, en Friol, e por aí, en Parga, en Guitiriza, por aí, esas zocas aguantaban co dedo gordo do pé. Eran tan descalzas, tan... Hasta o dedo, parece un calzado chino, como non sei como dicir, che. Ostris. Son preciosísimas. É dificilísimo de andar con elas e de bailar, se te contarei, porque se aguantaba co dedo gordo, nada máis. Claro, alucina. E haberá xente que baile con elas, ollo. Habería xente que bailaba con elas. Claro, era o calzado que tiñen, logo. Que pensas? Que tiñen zapatos? No.
No, bueno, eu estou facendo unha recollida á miña maneira, no, das historias de meu pai e todo isto, para que non se perdan. E contábame de cando el facía carbón. El empezou con 10 anos a facer carbón. E claro, sí, había que subir, facían carbón coas pinabetas. E tiña que subir descalzo, en inverno, descalzo os piñeiros até lo arriba, para tirar as pinabetas para baixo, e cando xuntaba non sei cantos sacos de pinabetas, ia facer o carbón. Pero te claro, visto descalzo. E dixías, xo, en inverno, en Cabana de Bergantiños, ali contra o baixo, contra a zona do río de Anllóns, sí, descalzo, polo monte, sabes? Eu penso e dame frío, xa. Non quero pensar un cativo de 10 anos. Mira, esa zona de aí, que ahora parece unha zona estupendísima, e eu é, non? Quero dicir. Pero, digo a nivel, era unha zona como moi atrasada, no sentido de que non había unha cidade cerca. No, non tiño. Non había un centro urbán potente cerca, porque Carballo era un centro urbán, pero antes eran 4 casas. Ahora teñese por moita vila, pero antes era unha aldea como as outras. Uy, cuidado que a Eva Patiño de Carballo, eh. Ai, a mí da amiga, no, pero esa como... Eu digo verdades como a puños, que tamén as din eles, os de Bergantiños. Eu tamén as digo como eles, que traballei ali moitos anos. Ben sei como son. Sí, sí, sí. E o non ter unha zona... A ver, o mar... facía unha barreira tamén. O mar, sí, fai unha barreira, todo Bergantiños é unha barreira, por onde ibas? Entón, é unha cousa un pouco endémica. Ali se conservaba o baile de divertimento máis antigo de Galicia, que son as muñeiras vellas, que son unha pasada. Son unha pasada. A mí Bergantiños me parece unha flipada, é maravilloso Bergantiños. De feito, deixéchelle ti unha a estas rapazas de Proxecto Pesquedellas, a muñeira vella de Cerqueda, é de por aí. Sí, é de Malpica. Estivena buscando, porque aí va a poñer aquí nun corde e tal, pero non atopei. Tampouco a busqué. Tampouco tive moito tempo para buscala, que hoxe tive moitas máis cousas. Quique Peón, moitísimas grazas por ter vido as conversas da Lobeira Today. Esta conversa foi curtiña, porque foi fora de día, e estoulle quitando tempo á miña familia, e estou che quitando a ti tamén. Entón, por non roubarche moito máis, emprazoche a unha futura conversa noutro momento, cando saques un proxecto aí go a compañía ou algo. Muy ben. Xa, agora teño contacto xa coa mesma, digo, che, apetece volver, e falamos outro pues nada, en podendo, nada, foi un placer, así que un saludo para todo o mundo e outro para ti moi grande, vale? Moitísimas grazas. Non te me vayas. A vos, como digo sempre, vémonos noutra e apertas. E agora imos facer unha raid, se que hai alguén por aquí, porque aquí en Twitch, Kike, fanse raids. Mándase a xente a outra canle. Cando ti abandonas a túa, cando ti pechas o teu directo, mandas a xente toda que está vendo ese directo a outro directo. Oxe é fácil, porque só hai un, entón imos mandalos a InnoWall, que vexan a InnoWall, que ten unha voz super chula. A mí encantame a parsimonia que ten InnoWall falando, porque fala así moi moi baixinho e moi tranquilo. Sí, moi, moi repousado. Entón, idevos pa ali e nos posimos cortar agora o directo xa, en canto isto encabalgue. Listo, cortamos xa.